ese un traballo impresionante e un traballo que seguramente non faremos definitivamente nin chegaremos a un acordo definitivo. Non concordaremos definitivamente onde está esa línea. Pero podemos decir, aínda que sexa decir moi pouco, que a elisión, a diferencia do planexamento tributario, é aquela situación onde a evitación do fato xerador do tributo faise en condicións que o ordenamento xurídico considera non tolerables. Normalmente porque son abusivas e por eso as considera non tolerables. Por lo tanto, é o ordenamento xurídico o que di en que determinado momento esa escolla, esa opción, non é tolerable e, polo tanto, é unha opción fora do ámbito do planexamento tributario lícito. E claro, é dicir moi pouco, porque claro, hai que dar unha idea general, unha idea xeral de cando o ordenamento xurídico non considera tolerables as opcións fiscais. Ben, pois hai que recordar tamén a tipoloxía da norma tributaria, aínda que sexa recordar cousas moi básicas, pero, como digo, o problema de elisión tributaria concentra as grandes cuestións, as grandes categorías da ciencia do dereito tributario en un pequeno átomo conceptual. Pois, para min, hai que recordar unha realidade que é evidente. As normas tributarias, por imperativo do principio de capacidade económica, gravan manifestacións de riqueza. As manifestacións de riqueza son expresións económicas. A renda, o consumo, o patrimonio son expresións económicas. Pero, na realidade, as expresións económicas non xurden por xeración espontánea, senón que son fruto dos distintos cauces xurídicos, dos distintos institutos negociais que regula o ordenamento xurídico. Entón, pois, ante esta realidade, os ordenamentos xurídicos poden ter dúas opcións, dúas alternativas. Ou se configura como fato xerador o resultado económico, ou se configura como fato xerador o cauce negocial, a figura negocial, normalmente utilizando un tipo negocial a través do cal se consigue obter ese resultado económico. Pero tendo sempre en conta que non ten sentido gravar un negocio xurídico si tras este gravamen do negocio xurídico non se pretende gravar un resultado económico, porque as manifestacións de riqueza solamente poden ter lugar a través de resultados económicos. Ben, pois o máis frecuente é que os ordenamentos xurídicos, na inmensa maioría dos tributos importantes do sistema tributario, graven os contratos, os actos, os negocios xurídicos, non os resultados económicos, aínda que hai exemplos de tributos que gravan resultados económicos. Por exemplo, os tributos que gravan a renda empresarial. Nos tributos que gravan a renda empresarial é moito importante o efecto económico, o elemento económico. Daí que as NICs, as normas internacionais de contabilidade, funden en un de seus principios básicos a realidade económica dos feitos contabilizados. Os actos, os negocios xurídicos contabilízanse de acordo ca súa sustancia económica, porque estamos falando dun tributo de naturaleza estrictamente económica, onde o fundamental é a manifestación económica reflexada na contabilidade. Pero, incluso, o exemplo español do imposto sobre a renda das persoas físicas é moi claro, incluso en impostos que gravan a renda, normalmente a presencia do feito económico, do feito xurídico, do contrato, do cauce xurídico, é fundamental. Por exemplo, o imposto español sobre a renda di que grávanse as rendas do traballo. Para despois decir que son rendas do traballo as que se perciben como salarios como consecuencia dunha relación laboral, dunha relación de traballo entre un emprendedor e un traballador. Estase facendo referencia ao contrato laboral, que é o cauce xurídico a través do cual xurde esa renda gravada. Ben,
Aínda que, repito, estamos falando dun imposto como o imposto á renda onde a presencia do económico é moito máis importante que a presencia do xurídico. Ben, en este esquema estamos ante a verdadeira realidade dos instrumentos antielusorios. Cando a escolla dun negocio e o descarte de outro, porque sempre que escollemos un negocio descartamos outro ou outros que poderían axustarse millor ao fin económico perseguido co negocio escollido, cando esa escolla pódese decir que non é admisible pro ordenamento xurídico. Naturalmente, pro ordenamento xurídico tributario, que é realmente o que ten que implementar os medios para combatir a elusión fiscal. Bueno, pois tamén hai que recordar de novo outra das grandes características da tipoloxía das normas tributarias. Son realidades xurdidas de presupostos fácticos e todos aqueles presupostos que a norma tributaria configura como elementos xeradores da obrigación tributaria, todos son realidades puramente fácticas, cousas que pasan, ocurren no mundo real. Se o que se grava unha realidade económica, a existencia desa realidade económica non vai a depender de un determinado réxime xurídico, pero que se o que se grava, como ocurre moitas veces, é un negocio xurídico, a existencia dese negocio xurídico como realidade fáctica que é, aínda que falemos de un negocio xurídico, dependerán de que concurran os requisitos exixidos polas normas xurídicas que regulan este negocio, e que son normas de dereito privado, de dereito civil e de dereito mercantil, fundamentalmente. Polo tanto, cando a norma tributaria grava un acto ou un negocio, que exista ou non exista o presuposto fáctico desa obrigación tributaria, vai a depender de que concurran ou non concurran os requisitos establecidos no dereito privado. E aquí temos outro elemento fundamental no estudo da elusión tributaria. A interrelación, ese feedback permanente entre as normas privadas e as normas tributarias. Porque estamos falando de feitos eludidos que teñen naturaleza de dereito privado e que, polo tanto, existirán ou non existirán na medida en que reúnan eses requisitos fixados no dereito privado e, por outro lado, temos unhas normas antielusión que son esencialmente fiscais e non de dereito privado. Esa é a permanente tensión no que se atopa a problemática da elusión tributaria. E entón, claro, a primeira posibilidade para entender cando un comportamento de escolla dun negocio e descarte de outro é contrario ao conxunto do ordenamento tributario, por tanto, provoca elisión e sale fora do ámbito do planexamento tributario, pois é a posibilidade de decir que o propio ordenamento civil define esas condicións. É dicir, é posible afirmar como ordenamento civil, como o dereito privado, fixa as condicións para a existencia regular dun negocio xurídico, pode servir como elemento para determinar a existencia dunha elisión a concurrencia de algún vicio ou a concurrencia de algún defecto según a normativa de dereito privado. De tal forma que o dereito privado, sin ter unha traslación inmediata ao ámbito tributario, si daría a pista para determinar aquelas situacións nas cuales podemos falar de elusión tributaria e sair fora do concepto de planexamento tributario. E ben, todo depende entón de como se configure o ordenamento xurídico privado. Os ordenamentos xurídicos de corte continental, herdeiros do Código Civil napoleónico, utilizan o término de causa. A causa é o elemento, e cando falamos de causa, estamos falando do concepto de causa desarrollado, desenvolto pola mellor doctrina de dereito civil
especialmente polo autor, para min, máis importante, o civilista máis importante, o verdadeiro factotum do concepto da causa, que é Federico de Castro. Cando falamos do concepto de causa, falamos tanto da causa xenérica como da causa típica. Porque a idea de causa típica é moito importante pola súa trascendencia no ámbito tributario.